estrategia informativa e tamén a unha conferencia igualmente moi relevante de Paulo Berici sobre o auxe da extrema dereita en Europa e as consecuencias que ten para o exercicio do xornalismo. Agora, trátase de afrontar un segundo panel no que me interesa, e creo que o que pode interesar máis aos presentes, é tratar de aterrar un pouquiño na análise e falar de como afrontar o fenómeno dos extremismos, en concreto o fenómeno da extrema dereita, dende o xornalismo. Afrontar se temos unha resposta, se é posible unha resposta, se hai que tela, porque ao mellor non hai que ter unha resposta específica, se atopamos as ferramentas para facerlle fronte, e como poder facer o noso traballo, como facer para desafiar as dificultades que os extremismos poñen ao exercicio do xornalismo o dereito á información dos cidadáns. Para tratar de dar unha resposta, temos aquí un panel composto por 5 profesionais ben coñecidos e experimentados, dos que esperamos que compartan a súa experiencia nesta tarefa. En primeiro lugar, quería darlle a palabra a Xosé Hermida, que ten unha ampla trayectoria en Galicia, todos vos o coñecedes, e na actualidade é o redactor xefe de nacional do xornal El País, pero durante 2 anos foi responsable da edición do xornal en Brasil, precisamente os anos que deron lugar á victoria de Jair Bolsonaro. Aquí en España, en Brasil, en concreto, xa non estamos nesa fase, pero tamén dos erros hai oportunidade de aprender moitas cousas. E ao mellor podemos empezar por aí, non? Polos erros e polos acertos que cometeu o xornalismo en Brasil durante o período previo á victoria de Bolsonaro. Que tal, bos días, grazas ao Colexio polo convite e a todos vos pola asistencia. Pois sí, como Fernando estaba dicindo, por casualidade, a min en un espazo de 2 anos e pico cadroume vivir o ascenso de 2 fenómenos de extrema dereita, diferentes, porque son países diferentes, pero tamén con moitas similitudes sobre todo no xeito de actuación. Eu cheguei a Brasil a comezos do ano 2017 e naquele momento Bolsonaro xa empezaba a despuntar nas enquisas, pero estábamos tamén con aquela sensación que tiña todo o mundo de que ese fulano nunca podería chegar a presidente. É dicir, aquela, por decirlo mal e pronto, mala besta, nunca podería conseguir o apoio popular para facerse coa presidencia da República. Voltei para aquí 3 meses antes das eleccións e eu xa coa sensación de que efectivamente Bolsonaro iba a ser presidente, como así aconteceu, por desgracia. E ao pouco de chegar aquí, empezou a traballar en Madrid, son as eleccións andaluzas e aparece Vox. Co cual, bueno, eu xa facía aquel chiste de que andaba levando o fascismo polo mundo adiante, non? Bueno, vos diredes, se alguén está pensando que vivir estas experiencias me deu, de alguna maneira, un background como para a presentar aquí unha fórmula de como tratar este tipo de fenómenos nos medios de comunicación, teño que decir que non, que realmente o que teño son máis dúbidas que certezas e, sobre todo, moitos dilemas. É verdade que cando empeza a aparecer Vox, eu teño moitas sensacións de déjà vu co que xa tiña vivido en Brasil con Bolsonaro. E o déjà vu é, sobre todo, un dilema, como decía antes. É un dilema que non nos afecta só aos medios de comunicación. Por exemplo, todos lembrades o que ocorreu na última campaña electoral, no debate dos candidatos presidenciais, e toda a polémica que se xerou porque ninguén entrou ao trapo do discurso moitas veces cheo de falsidades e demagoxias de Abascal. Bueno, tamén creo que efectivamente tiña que recibir algún tipo de réplica, pero tamén ao mesmo tempo entendo
que si esa réplica se tivese producido, podría correr o risco de converter a Abascal no protagonista do debate e colocar o debate no marco que el quería e neses temas tan concretos que el quería, porque eu creo que unha das cousas que unen a estes movimentos todos é que teñen unha axenda moi escuálida, céntranse en 3 ou 4 temas, moitas veces falsos problemas, pois no caso de Bolsonaro todo se reduce a bandido bon e bandido morto, policial que non mata non é policial, e, bueno, pois Abascal xa sabemos, yo soy más español que nadie, e los inmigrantes nos invaden, non? Entonces, ese é o risco é que se entras á réplica podes acabar de alguna maneira enlamado no marco que eles están buscando. Unha sensación de déjà vu era polo seguinte: eu cando estaba en Brasil, calquera noticia que levaba a palabra Bolsonaro, a audiencia disparábase. E aquí estaba pasando unha cousa parecida con Vox. E disparábase non só porque a xente contraria o leía, senón porque moitos dos seus partidarios non só leían eso, senón que o replicaban, aínda que fosen normalmente informacións ou reportaxes ou artigos tremendamente críticos co persoal en cuestión. Entón, o dilema cal era? Pois o dilema que eu ainda teño sin resolver, e perdón por traer aquí máis dúbidas que certezas, era que facemos? Non falamos porque estamos contribuindo a espallar, a engrandecer o fenómeno, pero realmente non podemos deixar de falar, porque converteuse nun fenómeno político que non podemos ignorar, porque atrae a atención da xente, como estou dicindo. É verdad que unha parte é o propio xogo que eles procuran, pero por outra parte tamén hai un interese social, porque é unha novidade, que moitas veces ten que ver con iso. Tamén a política tamén se está convertendo así nunha cuestión de consumo rápido. Vemos que aparecen cada vez máis cousas novas, e as cousas novas atraen a xente. E despois, efectivamente, é un fenómeno que non podemos esquecer, que non lle podemos dar as costas, e unha cousa que me parece importante: non podemos deixar de escoitar a xente que apoia eso, os votantes, e intentar comprender o fenómeno e ver que hai detrás deso e por que atrae a un monte de xente. Algunhas cousas que sí eu creo que dentro de todo este monte de dúbidas que algunhas pequenas certezas que eu creo que máis ou menos fun chegando a ver. Bueno, antes decía que eu non podo presentar aquí unha fórmula porque eu creo que non hai tal fórmula, quero decir, non sería iluso pretender que vamos ter un libro de estilo para decir como imos tratar a extrema dereita, non? Unha serie de normas ríxidas, non? O que nos movemos en un territorio así bastante esvaradizo, no que temos que intentar actuar con profesionalidade, pero que tal libro de estilo nunca vai existir. Cando falaba de algunhas certezas, unha que me parece ben evidente, que non podemos estar constantemente replicando as barbaridades que difunde esta xente. Eu creo que hai que entender que estes novos fenómenos son un subproducto do que xa hai moitos anos se chamou a sociedade do espectáculo e tamén dunha cousa moito máis recente que é digamos, da parte máis sinistra das redes sociais. Son un subproducto clarísimo e xogan con a dualidade, eu creo. Por un lado, eles crean o seu propio canle de comunicación, onde difunden as fake news e onde confunden, en fin, a realidade coa ficción e onde colocan eses pseudoproblemas, pois como a inmigración ou eu que sei, a educación sobre a homosexualidade no Brasil, donde os colocan como uns temas principais da xenda e crean o seu marco, pero ao mesmo tempo eles non renuncian a estar nos medios tradicionais. Pero para que están nos medios tradicionais?
basicamente para facer ruído e, ademais, para combatir eses propios medios, porque eles entenden que eso lles convén, e si lles convén, porque gran parte do seu discurso é que eles son anti-establishment e a parte do establishment son os medios tradicionais. Entón, eles van aos medios tradicionais fundamentalmente para combatirnos e para facer barullo e tamén para conseguir máis repercusión na súa mensaxe. Entón, un sente a tentación, efectivamente, de cada barbaridade que se di, difundila, porque son barbaridades ás veces moi chocantes. Pero creo que se entramos nese xogo constantemente, estamos contribuindo ao que en apariencia tentamos combatir. Estamos facendo o xogo, porque eles basicamente o que buscan é eso, ese combate e esa confrontación. Eu non quero decir que haxa que ignorar todas as barbaridades e, en fin, todo o seu discurso, pero sí non estar entrando o trapo constantemente. E insisto no que falaba antes de que nos colocan nun marco que ten pouco que ver ca realidade e que ten pouco que ver co que debería ser a axenda da política normal. Un exemplo, cando Abascal e outros dirixentes de Vox comezan a falar aquelo de que si hai que portar armas porque, en fin, se entra un ladrón na miña casa de madrugada eu non teño con que defenderme. Os medios entramos bastante ao trapo para combatilo e para criticalo, pero el colocou na axenda e conseguiu darse publicidade con un tema que realmente non lle interesa a case ninguén, que non está nas preocupacións dos cidadáns, que ningún outro partido ten. E para tentar combatilo e para tentar replicalo, o que conseguimos foi darlle unha oportunidade máis de publicidade e unha ocasión para espallar a súa mensaxe. Creo que algo deso habría que aplicar tamén no tema do fact-checking, que antes varios compañeros aquí estiveron falando deso. Creo que é moi importante o fact-checking, cada vez é máis importante, que non podemos deixar pasar as mentiras deles, pero tamén creo que entrar, insisto, a cada mentira, a cada demagoxia, a cada frase subida de tono con eles, contribuíu ao mesmo camiño do que estaba falando antes. Entonces, insisto, non digo que haxa que ignoralo, pero digo que temos que actuar con cautela e non entrar ao trapo absolutamente de todas as cousas. Unha lección clara que eu tamén trouxe do Brasil é que o que é un perigo é normalizar estes movimentos políticos, é dicir, presentalo como se fosen uns movimentos políticos máis. Agora, gran parte da prensa brasileira, os grandes medios son moi combativos con Bolsonaro, pero moitos deles fixeronlle un xogo extraño durante a campaña electoral, que non consistía en que non criticaran a Bolsonaro, consistía en que Bolsonaro e o que finalmente foi o seu rival, Fernando Haddad, o candidato do Partido dos Traballadores, eran presentados en dous planos. Un era a dereita radical e outro era a esquerda radical. Falando de Haddad de esquerda radical é unha cousa un pouco extravagante, porque este señor, entre outras cousas, foi alcalde de Sao Paulo. Creo que o máis radical que fixo foi peatonalizar unhas rúas e abrir uns carrils bicis. Pero, bueno, pero ese discurso foi rendeulle grandes beneficios a Bolsonaro por moitos dos mesmos medios que agora están batendo nel o día inteiro. E xa para acabar, quixera facer unha pequena reflexión que quizás nos pode abrir un camiño de como tratar este tipo de fenómenos nos medios de comunicación. Vou ler aquí dúas cousas pequeniñas. Un é un texto de un politólogo brasileiro moi prestixioso que se chama Fernando Limongi, que describe así o xeito de gobernar, ou máis ben de non gobernar, de Bolsonaro. É dicir, liberado por conta propia da tarefa mundana de gobernar, o presidente se ocupa da realización de lives en cadeiras de barbeiro e da interacción con os fans, disparando insultos e disparates. Nunca se sabe cuál barbaridade do día chegará ao noticiario e fará a felicidade dos produtores de memes.
Só unha cousa é certa, as diatribes diarias non incluen propostas políticas serias ou exequíveis. Isto é Bolsonaro. E agora paso a Abascal. Estas son palabras do propio Abascal neste impagável libro de conversas con Sánchez Dragó, que recomendo como un grande exemplo de literatura humorística. E Abascal fala o seguinte: la política no es solo el plan de urbanismo, ni el horario escolar, ni el alumbrado de las calles. Todo eso a mí nunca me ha interesado, aunque he sido concejal durante 8 años. Son debates en los que me da igual una cosa que su contraria, y no me importa decirlo, aunque escandalice. Neste mesmo fragmento, el recoñece que o seu discurso é exagerado e grandilocuente. O que quero ir con isto? Que Bolsonaro, un dos peores momentos que pasou na campaña electoral foi unha entrevista que lle fixeron na Globo Televisión, onde non lle preguntaron polas cousas que el quere falar, dos mortos na rúa, a delincuencia, en fin, a degeneración dos costumes, senón as pensións, a inflación, a política económica, a sanidade, e o tipo pasou no fatal, porque como é unha mula e non sabe nada diso, e non lle interesa, igual que a Abascal, foi casi incapaz de responder a boa parte das preguntas. A onde me leva esta reflexión? Que eu creo que unha maneira... A ver, eu non digo que os medios de comunicación teñamos que ter unha actitude constantemente combativa con isto, pero temos que informar. Pero creo que é unha maneira non só de combatir estes fenómenos, sino de informar aos ciudadanos, tentar sacalos do seu marco, da súa axenda e leválos a este outro terreno. Que quer facer Abascal con esas cousas das que non quere falar? Co alumbrado público, co plan de urbanismo, cas pensións, que receitas ten contra o paro. Si conseguimos sacalos dese marco e leválos a outra axenda, non creo que só sea unha forma de combatilos, sino que creo que é unha maneira tamén de prestar un servicio aos cidadáns como debemos, como medios de comunicación, porque creo que debemos de informar das propostas políticas dos partidos con respecto a todos esos temas, que son os que eu creo que de verdade nos preocupan a todos e preocupan a cidadanía. E, en resumen, que eu creo, e isto non só é aplicable a estes movimentos, que eu creo que a mellor maneira de combatilos é tentar fuxir deste tratamento cada vez que hai máis da política como un espectáculo, onde todos son golpes de efecto, onde todos son frases ingeniosas, onde todo é relato, esa odiosa palabra que tanto se repite agora en España desde hai meses, e tentar levar a discusión pública na medida en que nos podemos como xornalistas aos temas que de verdade interesan e os temas dos que de verdade depende digamos, o futuro da sociedade e que, insisto, son as verdadeiras preocupacións dos cidadáns. Se non contribuímos ao espectáculo, se tentamos que, en fin, non acabar sendo, como somos moitas veces nós tamén, unha parte máis desa atracción circense na que se está convertindo a política como unha especie de segunda rama da publicidade, creo que esta xente o pasaría bastante peor para intentar colar as súas mensaxes nos medios de comunicación e valerse de nós para seguir medrando e en fin, e seguir de alguma maneira envenenando a convivencia. E nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, Xosé. Voulle dar a palabra agora a Virginia Alonso, que é codirectora do Xornal Público, é unha experta en xestión de redaccións e transición digital, e ademais preside a plataforma en defensa da liberdade de información, da que seguramente nos pode contar algunha cousa agora aproveitando a súa intervención. O traballo de Público o ten convertido tamén en blanco habitual da extrema dereita, así que seguro que nos podes contar algunhas historias sobre como afrontades esa situación e se tedes algunha estrategia para sortear os problemas que implica informar sobre as actividades de adiante. Muy bien, muchísimas gracias, Fernando, muchas gracias al colegio por la invitación y a la facultad por tenernos aquí. Es una pena que no haya más alumnos, aquí más caras jóvenes, hay algunas, porque yo creo que realmente las respuestas a este tipo de movimientos tenemos que construirlas entre todos, ¿no? Y que la gente joven tenéis muchísimo que aportar y sois posiblemente los que más vais a tener que decir sobre esto, y nosotros necesitamos oíros y necesitamos saber qué pensáis también de cómo combatir todos estos fenómenos nuevos que son enormemente peligrosos para cualquier democracia, ¿no? Pero como bien decías, Fernando, bueno, pues en Público la verdad es que llevamos muchos meses
dándole muchas vueltas a cómo abordar todo esto, ¿no? Y como decía José, pues tampoco tenemos una respuesta clara, pero sí que vamos encontrando esas respuestas muy poquito a poco, con mucho debate interno y con mucha discusión, en la que lamentablemente Vox se convierte en un tema central dentro de la redacción para no serlo de cara al público, ¿vale? O sea, que creo que esa es una de las claves, o sea, tener ese debate internamente, aunque nos cueste mucho tiempo, pero que luego eso no se traslade afuera, ¿no? O sea, no estemos continuamente replicando lo que dicen, ¿no? Nosotros en el periódico, en Público, tenemos a una serie de redactores que cubren partidos políticos, ¿vale? O sea, tenemos un redactor que cubre PP, Podemos, PSOE y demás, ¿no? Y claro, el primer debate vino en si teníamos que tener a un redactor cubriendo Vox. Mientras no estuvieron en el Congreso, la respuesta era obvia, ¿no? No. En el momento en el que entran en el Congreso ya empezamos a dudar, ¿no? Finalmente decidimos no hacerlo. Decidimos no hacerlo, entre otras cosas, porque nosotros somos uno de los medios, sabéis que hay una decena de medios más o menos vetados por Vox, a quienes no nos dejan ni asistir a sus mítines, ni podemos estar en los grupos de WhatsApp a través de los que se comunican. Por lo tanto, no tendría sentido tener a una persona dedicada a una cobertura del día a día político de un partido que no nos va a dar información. O sea, estaríamos vacíos de contenido en ese sentido, ¿no? Por lo tanto, esa cobertura no la podemos hacer, pero Vox hoy por hoy es la tercera fuerza política en el Congreso de los Diputados y hay que dar una cobertura y hay que explicar qué hacen, ¿no? Y entonces, en esa línea, pues nosotros poco a poco hemos ido tomando algunas decisiones, pero yo os diría que estamos casi aprendiendo cómo tratar todo esto y seguramente nos vamos a equivocar y nos estaremos equivocando en algunas cosas, ¿no? Una de las decisiones que sí que tomamos, aunque ya la teníamos tomada con otros partidos, pero con Vox todavía más, es cerrarnos absolutamente al periodismo de declaraciones. O sea, es decir, no replicar simplemente lo que dicen cuando salen a la palestra, ¿no? Entonces, intentamos no hacerlo con ninguno, a veces lo hacemos y está mal hecho, pero desde luego con Vox no lo hacemos, ¿no? Por lo tanto, ¿qué decidimos? Quedarnos solo con los hechos. Es decir, con aquellas cosas que pueden suponer un cambio en la vida de la gente. Es decir, cuando ellos participan en decisiones políticas que al final pueden tener consecuencias, ¿no? Entonces, en ese caso sí que entramos y en ese caso sí que lo contamos, ¿no? Y contamos las consecuencias que eso puede tener e intentamos anticiparnos a esas decisiones, ¿no? Para que en un momento, pues, cuando lleguen, si podemos evitar que se produzcan porque atentan contra los derechos fundamentales o lo que sea, pues en esa línea es en la que vamos, ¿no? Procuramos que cuando hay una confrontación de alguien con Vox, intentamos que Vox nunca sea el sujeto, ¿vale?, de las informaciones. Os voy a poner un ejemplo. El otro día, lo sabéis todos, porque me imagino que lo habréis visto, oído, leído, una mujer, Nadia Otmani, se enfrentó a un señor de Vox en el Ayuntamiento de Madrid. Esta es una víctima una víctima no reconocida de violencia de género porque es la hermana de una mujer que era agredida por su marido, y en este país si no se produce la agresión en el ámbito de la relación de pareja no es violencia machista. Pero bueno, esta mujer, sabéis que se le encaró a Ortega Smith y este hombre, o sea, ni siquiera se dignó a mirarla siquiera, ¿no? En el periódico, cuando surgió esto, yo pedí que me mandaran la información antes de publicarla. Yo en aquel momento no estaba en la redacción. Cuando me la enviaran, el titular era Ortega Smith no se digna mirar a una mujer, ¿no? Y dije, le damos la vuelta. O sea, esta mujer se encara a una víctima de violencia tal, se encara a uno de Vox. Intentamos incluso a veces evitar el nombre de la persona de Vox, ¿vale? O sea, simplemente mencionamos la palabra Vox o a veces ni siquiera, ¿no? Pero le damos todo el protagonismo, en este caso, a Nadia, ¿vale? O sea, que creo que es una manera también de significar, o sea, de poner en valor la valentía también de esta mujer y la cobardía absoluta de este otro sujeto, ¿no? Por supuesto, intentamos, esto es parte de nuestro trabajo y es parte del periodismo, ¿no?, desmontar en la medida de lo posible algunos bulos, falsedades, mentiras, pero no tenemos capacidad de desmontarlo todo. O sea, por lo tanto, es un juego, entre comillas, en el que no podemos entrar.
porque no haríamos nada más en nuestra vida. O sea, quiero decir, porque no solo salen bulos, por desgracia, por la parte de Vox, o sea, es que salen por parte de casi todos los partidos políticos, ¿no? Y por otras vías también, como bien saben los compañeros que estaban hablando antes, ¿no? Entonces, en el caso de Público, que somos una redacción, os diría que pequeña, ¿no? Somos unos 40, no llegamos a 40 personas. Si nos dedicáramos a hacer esto, no podríamos hacer nada más, ¿no? Entonces, tenemos que medir mucho en qué temas entramos y en qué temas no entramos, ¿no? Pero mira, os voy a contar un error en el que caímos el otro día. Nosotros tenemos una sección que se llama Tremending, que lo que hacemos es recoger tweets, pero es una sección bastante seria, o sea, es humorística, pero se hace con mucho rigor, es decir, se mira mucho qué tipo de tweets se meten y es muy, muy divertida, ¿no? Bueno, pues el otro día, por ejemplo, la persona que lleva Tremending me dijo, mira, Vox, el día de lo de Nadia Otsmani, Vox había publicado un hilo, que es la forma habitual de comunicarse de Vox, había publicado este hilo en Twitter con una serie de falsedades sobre esta mujer, diciendo, bueno, que con la ley que ellos, con las modificaciones legislativas que ellos proponían, esta mujer sí que estaría protegida y no como ahora que no lo está, bueno, una serie de mentiras, ¿no? Y entonces un abogado había respondido con un hilo desmontando punto por punto todo ese argumentario de Vox, ¿no? Entonces me dijo, yo creo que podemos recoger el hilo y tal, ¿no? Y yo, en principio, me pareció bien. Cuando vi la información, dije, hemos metido la pata, porque para poder recoger el hilo de ese abogado habíamos recogido también el hilo de Vox. Y eso es en lo que no podemos caer. O sea, entonces, si alguien quiere buscarlo, que se vaya y lo busque. Pero nosotros, como medio, creo que no debemos recoger ese tipo de argumentarios y publicarlos, aunque sea para justificar que vamos a publicar otra cosa, ¿no? Por otro lado, hay otra línea que yo creo que esa es la que debemos seguir todos los medios, que es la de la investigación. O sea, investigar qué dinero hay detrás de Vox, quiénes los están financiando, qué conexiones internacionales tienen, por qué se produce un cambio en la línea argumental del partido desde las elecciones de abril a las elecciones de este pasado noviembre. O sea, en las elecciones de abril, Vox era la derecha rancia, heredera del franquismo de toda la vida, y de pronto en el debate que ha salido aquí ya varias veces mencionado, ¿no?, de los candidatos a la presidencia del gobierno, la línea argumental de Vox cambia y ya no es tanto ese heredero rancio del franquismo, como que están mucho más aliados con esa extrema derecha europea, con Le Pen, con Salvini, bueno, en fin, ¿no? O sea, yo creo que ese es el análisis que nosotros tenemos que hacer como periodistas y como medios, ¿no? O bien lo que habéis hecho en El País, fabulosamente hecho, el tema de los loft de Rocío Monasterio y demás. Lo que pasa es que también como periodistas, yo por lo menos a título personal admito que me entra una cierta frustración, ¿no? Porque cuando estás viendo todo esto de los lofts y uno y otro y otro y otro, ¿no?, y no pasa absolutamente nada, ¿no? Y yo, que sí que lo hago, me voy a leer todos los hilos de Vox para ver qué es lo que dicen, qué es lo que cuentan, por qué, para entender por qué al final, porque yo creo que esa es una de las tareas que tenemos que hacer, entender cómo funcionan y por qué funcionan de una manera determinada, ¿no? Y ves que la defensa que hacen del tema de Rocío Monasterio no es tal. O sea, es una mofa permanente. O sea, entonces el juego es ja, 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 y ahora nos dicen que no sé qué, y esto a quién le importará, ja, ja, pero en ningún momento dicen esto no es cierto, esto no, o sea, pero ese es el juego que se trae, ¿no? Entonces es muy frustrante al final, como periodista, me imagino que más para la gente que está destapando esto, ver que sigue sacando cosas, ¿no?, y que no pasa nada, o igual que pasa con la verificación y con el fact-checking, que estás poniendo sobre la mesa todas las mentiras que cuentan unos y otros y que esto no tiene ninguna consecuencia aparente, por lo menos, ¿no? Eso es bastante frustrante. Bueno, os decía eso, ¿no?, que una de las líneas fundamentales tiene que ser la investigación y el intentar demostrar o mostrar lo que hay detrás de estos grupos y sus conexiones, ¿no? O sea, y que la gente entienda también que no son grupos aislados, o sea, que no es algo que surge como por esporas, ¿no? Os diría que también es muy importante la transparencia. ¿Por qué la transparencia? Porque yo considero que necesitamos una base formativa
muy importante en este país. Creo que en los colegios, por ejemplo, no se está educando a los chavales en cómo elegir y cómo informarse de una manera crítica, ¿vale? O sea, y de una manera consciente como ciudadanos, ¿no? Como ciudadanos del futuro que tienen en su mano algo súper importante que es el sentido del voto, ¿no? Entonces, uno de los grandes fenómenos de este tiempo, que es la desinformación, aunque no es solo de este tiempo y ha existido también antes, ¿no? Pero bueno, ahora es mucho más visible, creo que es en mucha parte debido a esa falta, digamos, de educación, ¿no? Entonces, una de las herramientas fundamentales que tenemos los medios es mostrar cuáles son nuestras estructuras empresariales, quién nos financia, de dónde sacamos los ingresos que nos llegan, si recibimos o no recibimos publicidad institucional, una serie de cosas que al final al lector le están diciendo, tú estás leyendo esto y este medio es este. O sea, aparte de significar en las informaciones otros elementos que mucha gente no mira cuando le llega una información, como por ejemplo la fecha de producción de esa información, la firma de la información. Muchos otros, las fuentes, ¿no? O sea, pero bien mostradas las fuentes. Nosotros en Público hace 1 año y medio lanzamos una herramienta que le llamamos la herramienta de periodismo transparente. No es una herramienta que combata la desinformación porque sí, de esa manera. O sea, es una herramienta, la quería haber mostrado, pero creo que no teníamos conexión a Internet. Entonces, bueno, la podéis buscar, o sea, en cualquier noticia de Público está, en todas las noticias, ¿no? Es una especie de índice de transparencia que lo que hace es mostrar una serie de indicadores, ¿vale? Y asignar un valor a cómo cada información muestra ese indicador. Es decir, los indicadores son la fecha, la firma, el lugar en el que se ha hecho la información, es decir, si se ha hecho dentro de la redacción o si se ha hecho en el lugar de los hechos, las fuentes, los enlaces externos, o sea, una serie de cosas en las que tú ves de un vistazo todos los elementos claves que tiene que tener una información para que no te den gato por liebre. Lo cual no quiere decir que esa información esté bien, o sea, puede estar mal, o sea, pero el criterio lo tiene el lector para decidir si es buena o no es buena. Pero por lo menos sí que estamos mostrando todo eso y eso es una manera de educar también al lector en este tipo de cosas. No sé si me estoy pasando de tiempo o si voy bien. Bueno, y otra cosa que me parece muy importante es el humor. O sea, yo creo que contra la extrema derecha, o sea, que hay que tomársela muy en serio, pero creo que también es muy importante reírse de ellos. O sea, y visibilizar muchas veces el ridículo en el que caen con muchas cosas, ¿no? Eso es más complicado hacerlo desde un medio de comunicación, pero creo que es fundamental. Nos critican mucho a los medios por dar voz a Vox, ¿no? Y ese es, yo creo que el gran debate que tenemos y que comentabas antes, ¿no? Tenemos que callarnos, tenemos que guardar silencio. Bueno, en otros países como en Alemania, en Italia, en Austria, en Francia, se guardó silencio y al final tuvieron que dar marcha atrás y salir a la arena a debatir y a rebatir todo esto porque la ultraderecha llegó exactamente igual, ¿no? No voy a volver a hablar del debate de los candidatos porque yo creo que ya lo hemos hablado un montón, ¿no? Pero sí que quiero comentar algo sobre cómo funciona Vox en las redes sociales, ¿no? Seguro que muchos de los que estáis aquí lo estáis viendo, lo estáis sufriendo. Yo en mis propias carnes lo sufro todos los días, o sea, de una forma constante. O sea, cada vez que pongo un tuit con una crítica hacia Vox por lo que sea o con un comentario, muchas veces ni siquiera tiene nada que ver con Vox, ¿no? Me responden hordas de gente utilizando 4 o 5 argumentos que se van repitiendo, ¿vale? O sea, y entonces es cuando ya me voy a la cuenta de Vox y entonces miro y digo, ah, claro, es que Vox ha subido el argumentario. Y entonces esas cientos de cuentas o miles de cuentas, de las cuales muchísimas tienen 10 seguidores, 20 seguidores, no muchos más, y en las cuales muchísimas, y esto también me parece que es relevante, tienen una imagen de una mujer en el perfil, ¿vale? O sea, a lo mejor es bueno, pues una tía con rulos o una pin-up, ¿vale? O sea, pero es una mujer. Luego el nombre de la cuenta muchas veces no tiene nada que ver y se llama Pepito Pérez, ¿no? O sea, pero la imagen es esa, ¿no?
Bueno, pues repiten sistemáticamente ese argumentario. Entonces, este es el juego. O sea, repetir, amplificar el mensaje a través de esas respuestas, por tanto, bloquear, bloquear, bloquear y bloquear, porque sabéis que bloqueando es la única manera en la que no vean tus tweets y no puedan responder, ¿no? Por supuesto, si encima somos mujeres las que hacemos esto, los ataques que recibimos son personales, mucho más virulentos y, bueno, pues por ejemplo, ayer conocimos que aparte de este veto a los medios que llevan haciendo desde las elecciones de abril, pues ayer, por ejemplo, registró Vox una pregunta en la Asamblea de Madrid, que se debatirá en el próximo pleno, en teoría, pidiendo básicamente que a Cristina Fallarás, que es una periodista bastante crítica con el fascismo, se la eche de Telemadrid, se la despida por sus críticas a Vox, ¿no? O sea, esto está en el registro de la Asamblea de Madrid. O sea, es muy grave. O sea, ha entrado en registro y se va a debatir, o por lo menos se va a plantear, ¿vale? Este es el juego. O sea, ellos, o sea, digamos que han entrado a jugar sin respetar las reglas del juego. O sea, fulano me molesta, fulano me critica, voy a por él. Y voy a por él de esta manera, ¿no? ¿Cuál es el problema? Que esto no es solo un intento de acallar voces críticas, que es algo que desde la PDLI que mencionabas tú nosotros estamos denunciando permanentemente, ¿no? El problema es que estos son señalamientos personales e individuales. Y luego, algunas de estas periodistas, cuando van por la calle, reciben insultos y reciben, bueno, de momento, insultos, ¿vale? Y exabruptos. Pero claro, esperamos que no llegue a nada más que eso, pero aún así, aunque solo sea eso, es enormemente desagradable y es intolerable que esto esté ocurriendo. Y esto que hacen es eso, es señalar a personas y decir son estas, y esta, y esta, y esta. O sea, es el peor estilo del fascismo, en mi opinión, ¿no? En cuanto a los vetos a periodistas y al papel de la PDLI, la PDLI, la Plataforma en Defensa de la Libertad de Información, hace posicionamientos técnicos jurídicos relacionados con la libertad de información y con la libertad de expresión. Entonces nos apoyamos en una red de juristas que son los que nos asesoran, siempre teniendo como marco los convenios internacionales en materia de derechos fundamentales, ¿vale? Que España tiene suscritos y que muchas veces no cumple, por cierto. Entonces, en el caso de los vetos a periodistas, nosotros presentamos un escrito firmado por algunos de los medios que habían sido vetados a los actos electorales de Vox. Presentamos este escrito ante la Junta Electoral Central. La Junta Electoral Central falló el viernes antes de las elecciones, o sea, un día y medio antes de las elecciones, porque además falló el viernes por la noche, que Vox no podía hacer esto. No podía hacer esto, entre otras cosas, porque claro, si leemos la ley de partidos, pues vemos que recibe dinero público, entre otras cosas, para organizar actos electorales a los cuales no puede limitar la entrada a ningún medio de comunicación, ¿no? Obviamente esta resolución llega tarde, porque un día y medio después fueron las elecciones, esa misma noche no dejaron entrar de nuevo a todos los medios y una vez pasan las elecciones la Junta Electoral Central ya no puede maniobrar en ese sentido, ¿no? Pero yo sí que creo que es muy importante hacer una vigilancia estricta, o sea, de la legislación para ver dónde está incumpliendo Vox las leyes y litigar. O sea, yo creo que es fundamental, o sea, porque están saltándose preceptos constitucionales. O sea, la libertad de información está en nuestra Constitución. Posiblemente, está todavía por ver, lo tenemos que analizar bien, están infringiendo la ley de partidos. Entonces, esto, o sea, tenemos que estar toda la sociedad muy alerta, o sea, para poder denunciar todas estas cosas, pero no solo denunciar periodísticamente, o sea, si tenemos capacidad en determinadas organizaciones, ir y litigar, o sea, y denunciar o promover que quien pueda ser competente para denunciar estas cosas lo haga, ¿no? Voy a terminar, que no me quiero seguir enrollando, pero yo creo que, por resumir, el juego de Vox es sembrar la duda y el nuestro, el de los periodistas, es despejar la duda, ¿vale? O sea, eso es fundamental, ¿no? Y luego creo que desde un punto de vista político, en el sentido más amplio de la palabra política, ¿no?, y ético, tenemos que defender la democracia y denunciar sin ambajes el fascismo. Si somos demócratas, somos antifascistas. O sea, es que ahí no, creo que no hay ningún pero, no hay otra, ¿no? Y esto, por supuesto, tiene que aplicar también para los medios de comunicación y para los periodistas.
Así que, bueno, nada más. Muchísimas gracias. Moitas grazas, Virginia. Voy a pasar a palabra a miña extrema dereita, pero son na mesa, a Xurxo Salgado, que dirixe Galicia Confidencial, que é unha das primeiras cabeceiras digitais de Galicia e que ademais ensina, creo, sobre novos medios aquí na facultade. Xurxo, ademais do que, en fin, no que nos podas aportar a esta cuestión xeral sobre que ten que facer o xornalismo, sei que pode facer algo sobre a hora de encarar os extremismos. Quería che preguntar pola especificidade galega, na medida en que estamos nun dos territorios nos que Vox non conseguiu representación. Gustaríame pensar que ten algo que ver co exercicio do xornalismo, pero non sei se é así. A mellor non lo podes aclarar. Como dicía Virginia, tamén tiña aquí para ensinarvos un pouco, pero, bueno, non temos conexión a internet, é unha pena. O fenómeno Vox, vale, é curioso porque o fenómeno Vox non é algo que sexa novidoso, vale, a nos parece que Vox, que agora teña 52 deputados no Congreso, pois chegou, non. O fenómeno Vox está instalado en España desde fai 80 anos, despois, desde que Franco tomou o poder no ano 36. O problema é que non se tiña manifestado como se manifestou agora. Esa é a miña opinión. Hai fenómenos que o puxeron digamos, que foron centrando o discurso cara a aparición dunha formación de extrema dereita, e eu creo que tanto os medios como a sociedade e sobre todo os partidos políticos non o quixeron ver, e ao final é o que temos. É dicir, isto non chega por ciencia infusa, non? Apuntando ao que comentaba ahora Fernando, aquí tedes, este é o mapa da presencia de Vox no Estado, vale? Isto non é un fenómeno pasaxeiro, está aí, vale? Está aí. Si vedes onde está, principalmente, facemos unha franxa como a bandeira galega, vale? E ocupa toda que Castela e León, Madrid, Castela-A Mancha e Murcia, principalmente. Nos libramos, curiosamente, Galicia, Euskadi, Navarra e Cataluña, vale? Volvemos á túa pregunta. E isto ten que ver, eu creo que sí que ten que ver, e ten que ver un pouco coas especificidades de cada territorio, vale? No caso galego, Vox non é que non exista, que existe. Vox é a quinta forza política nas pasadas eleccións xerais en Galicia, vale? Quitou, creo lembrar, 110.000 votos, 112.000 votos, 5.000 menos que o Bloque Nacionalista Galega, que foi a seguinte. Vale? Quer dizer, non é un fenómeno aillado. Aí temos o mapa. Que pasa? Que non quitou en proporcións de outras partes do Estado. Pero a vos tamén o temos en Galicia. Vale? E o temos, curiosamente, e o temos analizado, non é un fenómeno urbano ou rural. É un fenómeno urbano e un fenómeno rural. Vale? Fixadevos onde está implantado na área metropolitana da Coruña, zona urbana, na área metropolitana de Lugo, zona urbana e zona rural. E logo vemos pinceladas por toda Galicia. Chama a atención en zonas como en Ribeira, chama a atención en zonas como en Trimo, Lobios, chama a atención a franxa en Ourense, que chamámoslle sempre o cinturón obreiro de Galicia, na Rúa, en Petín, esa zona, que sempre foi obreiro, e, sen embargo, ten un índice que vai do 6 ao 10%. É dicir, non é un fenómeno aillado, vale? Entón, e como non é un fenómeno aillado, como tal hai que abordalo. Eu, para entender Vox, vou a intentar
retrotraerme a un fenómeno. Vou analizar desde este señor que vedes aquí. Este señor, presidente dos Estados Unidos, chegou ao poder, supostamente, tendo todo en contra. Vale? No 2016. Este señor e todo o que pasou despois deste señor está perfectamente estudiado. E ainda así, sabendo o que pasou, a nós nos pasou. Vale? Pero o medio houve máis. Ollo, non só foi España, en Italia, por exemplo. Vale? Antes xa fora en Grecia, o Fronte Nacional en Francia xa está instalado desde fai tempo. É dicir, a extrema dereita en Europa leva algún tempo de percorrido antes que Vox. E vou analizar certas cuestións para entender o fenómeno de Vox tamén no conxunto do Estado, non? Temos unhas ideas forza, vale? Facer América grande de novo, ou construiremos un muro, vale? Ideas que simples, simplonas de todo, pero que captaron a atención de millóns de persoas, vale? Abanderaron un voto que era o do anti-establishment, vale? É dicir, contra os políticos tradicionais e a corrupción. Voto reactivo. Mobilizou todo ese voto dormido, cansado, cabreado, e non só están aquí os famosos brancos das zonas rurais de Estados Unidos, eses que denostados incluso, non? Sino tamén que hai moitísima xente do entorno urbano, os obreiros que foron obreiros de Detroit, por exemplo, unha zona tan deprimida como Detroit, que eso tamén pode explicarnos por que en zonas obreiras de Galicia e do resto de España tamén triunfa este fenómeno, vale? E incluso dos latinos legalizados. Non vai a ser que veñan os ilegais e me quiten a mí o traballo que agora xa estou legal, vale? Campaña do medo, da crise económica contra os inmigrantes, neste caso os chinos, o poder económico dos chinos, o mito do financiamento, é dicir, se dicía que Trump que tía moito diñeiro, e claro, non, a campaña de Trump foi 700 millóns fronte a 1.300 millóns de Hillary Clinton. O papel dos medios de comunicación, importante este tema, porque é o que nos atingue un pouco. Trump non chegou ao poder co apoio dos grandes medios de comunicación, de Washington Post, de Times, de New York Times. Todos os grandes xornais en Estados Unidos estaban en contra dele e siguen estando en contra dele. Vale? Chegou grazas ás redes sociais, que é un fenómeno que eu creo que é onde se move ben Vox. E iso é o que a nós, como xornalistas e como medios de comunicación, non podemos ter acceso, non podemos ter o control da información que se genera nas redes. E para min é o gran perigo, é que esta xente non necesita xa medios, teñen as redes sociais. Entón, tendo as redes como tivo Trump e despois, a parte, xa se sumou o apoio de grandes corporacións mediáticas que tamén as tivo, como Fox News, que é a gran, hoxe en día é o gran sustento que ten, o Breitbart News, que tamén fixo un papel fundamental para sostelo no poder, non? E logo que cando Trump empezou non se fixo o fact-checking, o que estamos falando agora, é dicir, empezouse despois, xa cando xa estaba o monstro metido no galiñeiro, non? O raposo metido no galiñeiro. Logo unha mala estrategia de comunicación de Clinton, fatal, vale? Primeiro fixo crecer a Trump, para quitarse candidatos, e despois, cando tiña San Rivas, non lle prestou atención, dedicouse a falar de cousas nas que absolutamente non lle interesaba o americano medio, vale? E logo unha escenografía e un voto paixoal, vale? É dicir, Clinton non tiña, Hillary Clinton non tiña nin de lonxe o carisma que tiña Obama, e sobre todo un Trump que é un botarate, pero que ten un discurso, unha posta en escena que capta a atención desa xente, de moita desa xente que anodinamente non lle interesa a política, pero sí lle interesa esos discursos altosonantes, vale? E agora analicemos o caso de Vox. Xa se sabía o que pasou en Estados Unidos, vale? E despois en Italia, vale? Ideas forza, teñen ideas forza. Cataluña, é o gran argumento. Los golpistas hai que meterlos a todos en la cárcel, a inmigración, hai que facer o muro tamén, os muros de Ceuta e Melilla, os Menas, a violencia doméstica, terminar con la ideología de género, vale?
efectivamente, voto anti-establishment contra os partidos do sistema, la derechita cobarde, ou los veletas amarillos, laranxas, vale? É dicir, captó, entonces, capta ese voto desa xente que nun momento pudo votar a dereita e o captou, pero tamén mobilizou o electorado desencantado coa esquerda. Esa xente que saliu á rúa cando foron as movilizacións do 15M, que masivamente apoiou a Podemos no 12, no 13, no 14, e moita desa xente tamén está apoiando hoxe en día Vox. Se non nos entende este crecemento de Vox solo buscando no voto da dereita, vale? E logo unha campaña do medo, que vienen los comunistas chavistas, los separatistas, los inmigrantes violadores e terroristas, vale? E despois, crise económica, claro, todo azuzado coa crise económica e os inmigrantes, outra vez. O financiamento. Vox, en orixe, non tiña tampouco moito financiamento, está tendo agora. Por iso dicía que lo de, no, hai que acabar con as subvenciones do partido. Agora xa non dice iso. Claro, 52 diputados moita pasta no Congreso. Pero, supuestamente, chegou este ano con 1,5 millón de euros fronte ao resto dos partidos, non? Depois, o papel dos medios. O sea, os seus discursos inicialmente incendiaron as redes sociais, que foi onde realmente chegou o electorado. E logo tamén, bueno, medios que tamén influyen, como Intereconomía, o que é Diario, El Español, El Radio, con o señor Los Santos, vale? Son pequenos medios, pero que ao final tamén xeneran opinión, vale? E despois temos unha mala estrategia pésima, ao meu punto de vista, de Sánchez, que foi a unhas segundas eleccións pensando que iba a arrasar. E por iso vos digo que o seu estratega, Iván Redondo, como, sabendo que o estratega que bueno que es, non sabía o que pasou noutras partes do mundo ou incluso de Europa, con esta situación. É dicir, que entón, que Vox chegue a 50 e pico diputados, non é problema dos medios de comunicación, exclusivamente, ollo, vale? E logo, a escenografía e o voto paixonal, efectivamente, as súas postas en escena, ese micrófono en man, esas barbitas bien preparaditas, iso tamén influye no electorado a hora de votar, claro que sí. E isto, saben, eles non, hai xente que tamén está detrás deles que sabe destas cousas, de estrategias de comunicación, non? E logo, tiña aquí unha cousa que agora non me funciona as redes, pero era brutal para ver os discursos, as frases que empregaba Trump e que empregaba Pascal en campaña electoral para que vexades que eran clavadas e o efecto que tiña na xente. Insisto, e sabendo isto, e só me quero centrar no tema de Trump, como non se lle puxo veto, vale? Ou non se soubo ver que viña. E xa vos digo que o fenómeno de Vox xa estaba, sempre estuvo, o que pasa é que estaba oculto dentro do Partido Popular. É así, sempre. A gran valía, ou non sei, o mérito no seu día que tuvo Manuel Fraga foi ver iso e dicir, metemos a todos aquí nun caixón. E xuntou desde o centro hasta a extrema dereita, naquela alianza popular, para precisamente evitar o que está pasando ahora, a fragmentación desa dereita que sempre existiu, ou desa extrema dereita. E ora, se sabemos isto, que hai que evitar? Insisto, eu creo que o problema pode ser Vox como entidade política, pero non os votantes de Vox, ollo, que non son tontos, non son parvos, son veciños. É o noso veciño que temos ao lado, é algún familiar, vale? E non son parvos, simplemente están cansos ou están hasta, con perdón, os collóns da situación política actual e deciden apostar por esta vía, vale? Porque lle interesa ou lle gustan estas mensaxes grandilocuentes, vale? Ou lle convence un pouco máis. Entón, e logo, claro, parece que non están, pero están, claro que están. É dicir, con 3,5 millóns, como que podemos decir que nesta sala houve algunha persoa que tuvo que votar a Vox. Se facemos esa... Eu sempre o digo, outro día dando clase, home, somos aquí 90 personas, se o trasladamos 100 e obtuveron o 15% dos votos, non? Xa non sei exactamente. Pois 15 personas, supuestamente, tuveron que votar a Vox. Pasaron de escáner antes de entrar. Sí, non, claro. No, nadie votaba, me refiro, pero é unha situación que... E logo, ir ás causas disto, non as consecuencias. É dicir, temos que analizar por que está Vox aí. Agora xa está
As consecuencias están. Vamos a analizar as causas e atacar as causas, non as consecuencias. E logo, evitar os bloques, as polarizacións de entre vós e malos. Porque eu creo que iso que lle dá alas a uns e a outros. Porque isto na conflictividade política sempre gañan os extremos. Vale? Que é o que lle está pasando a Vox. E claro, é dicir, erros pasados. E non quero facer paralelismo porque, además, sería un pouco atrevido pola miña parte, pero eu outro día analizando e falando con algún amigo deste tema, me recordaba o 36, aquelas eleccións do ano 36, a polarización dos bloques entre as esquerdas e as do Fronte Popular e a Alianza o Fronte Popular e a Alianza Nacional, a Alianza Nacional, que eran as dereitas, e como quedaron 47 as dereitas e 48,5 as esquerdas. E o que pasou despois, vale? É dicir, porque era un ambiente moi polarizado. Non estamos no 36, ollo, non quero, pero simplemente para dicir que isto son fenómenos históricos que pasaron e que se están repetindo, non son fenómenos de agora. E hubo épocas pasadas nas que se tratou, se abordou isto tamén. O que pasa que eran métodos completamente diferentes aos de hoxe en día, non? E logo temos casos para analizarlos como os de Trump, o de Salvini, os de Orbán en Hungría, por exemplo, os finlandeses, os escandinavos que están tendo unha gran ahora puxando a extrema dereita, Bélxica, Holanda, Austria. Isto non é un fenómeno só de España. Curiosamente, sempre teño que dicir, os nosos irmáns portugueses aí os manteñen a raya. Só un consigo entrar no Parlamento portugués. Por que non miramos por que en Portugal, tendo unha ditadura como tuveron con Salazar, os teñen a raya? Igual temos que mirar tamén o fenómeno portugués a ver que pasa, non? E logo, o que non debemos facer os medios, vale, neste tema? Evitar os seus bulos ou contrarrestalos. É o que dicía un poquinho Virginia, porque é verdad, soltan moitas mentiras, moitísimas, viven das mentiras. É fácil, vale? É fácil decir que a baixada de imposto non aumenta a recadación, que o 73% dos condenados en España por delitos sexuais son españois, non son estranxeiros. E non se pode aplicar o 155 baixa calquera pretexto. Nin ningún dato avala que os nenos morran máis a man das súas nais que dos seus pais. Vale? E isto mellor hai que facer reportaxes de investigación e poñer isto en titulares. Vale? O mellor iso é o noso traballo como xornalistas. E despois evitar unha cousa que para mí me parece moi perigosa, as entrevistas amables. E non quero comentarvos, porque xa discutimos outro día na clase, precisamente isto é un tema que discutimos, como, bueno, en audiencia de prime time levas a un señor, coño, pois cruje se lle faz unha entrevista. Eu son partidario de facer entrevistas, vale, con xente de Vox. Son partidario, pero son partidario para deixalos en evidencia. É o que dicía un pouco Vázquez, é dicir, ollo, hai cousas das que non queren falar, pois os collamos en frente e collamos e que falen desas cousas, pero non lle fagamos unha entrevista para que se luzan, porque entón apaga e vámonos, porque o que estamos é dando canles de crecemento, non? E difusión. E logo evitar dulcificar as súas ideas racionarias, non? Pois con entrevistas ou portadas de calibres así, non? Despois, o que temos que facer os xornalistas, segundo o meu punto de vista, eu creo que hai que informar sobre Vox, vale? E informar non é publicitar, é informar, é investigar, vale? A xente ten que saber quen está detrás de Vox, vale? Hai que axudalos a desenmascarar as súas ideas, vale? Quenes son? Buscar, investigar fontes de financiamento, por que están aí, quenes son esas xentes, vale? Nos tuvemos un debate no Galicia Confidencial cando era todo o fenómeno de Vox, e tuvemos, pero porque eu era partidario de entrevistar os dirixentes en Galicia, cando empezaba todo isto. Pero entrevistarlos precisamente para desenmascaralos. E como llevamos a dar voz a la ultradereita? Pero precisamente por iso, precisamente para desenmascaralos, creo que somos os... E eu o sei, é dicir, publicamos, efectivamente, publicamos, fomos, e creo que somos, non é por tal, pero creo que fomos os primeiros en publicar os primeiros cristos que tuvo Vox en Galicia, na configuración das listas, das purgas que fixeron nas súas respectivas listas, sobre todo na provincia da Coruña. A non nos pasaron a odio xente de Vox, que antes ya pasou a La Voz de Galicia, pero a La Voz de Galicia non publicou. Entonces,
nos decidimos publicalas, publicar eso, intentar poñernos en contacto coa dirección de Vox, que negou absolutamente todo iso, pero sí nos lo confirmaron os purgados, non? E posteriormente isto todo apareceu noutros medios. Pero xa vos digo que esas grabacións circularon en varias redaccións de varios medios de comunicación. Informamos diso, pero tamén informamos do que supón Vox cando nas pasadas eleccións xerais quedaron de quinta forzas política así empatado co Bloque en Galicia. E ese mapa que vistedes analizamos, digamos, un pouco por que se estaba producindo ese fenómeno. E tuvemos críticas dos lectores, porque os nosos lectores son bastante exixentes, por que estábamos dando tanta voz a Vox, que non había que falar de Vox. Non, eu insisto, creo que hai que falar de Vox para informar de quen é Vox. Vamos, eu teño clarísimo. E o bo é que neses comentarios hai xente que desde independentistas, chamámoslle radicais, pero digo independentistas, hasta xente da máis ultradereita que vos poidades pensar. E entre eles se entablan diálogos a veces sobre este tipo de cuestións. E aí un mira tamén como é a socioloxía no caso de Galicia, ainda que non é como no conxunto do Estado, pero ve que o fenómeno da extrema dereita tamén está en Galicia. E por iso vos digo, hai unhas eleccións autonómicas o ano que ven e hai certa tranquilidade dentro do Partido Popular porque unha cousa son as xerais e outras son as autonómicas. Sí, é certo, pero cuidadito con Vox, que non está aquí para desaparecer, polo menos por agora. Entón, igual o Partido Popular tamén se leva unha sorpresa como non intente poñer remedio desde agora. E logo, non caer en desinformacións. Nós, como xornalistas, un dos principios básicos é non desinformar. Pois tampouco desinformemos con Vox, informemos, poñamos os puntos sobre os is e digamos quen está detrás. Pero non desinformemos, porque entón estamos facendo o mismo que fan eles. E despois, ser críticos co sistema político, porque eu creo que o principal problema de que Vox este onde está é pola situación política que vive este país, especialmente polos partidos políticos. Entón, tamén hai que ser crítico con estrategias políticas que sitúan a extrema dereita onde está situada hoxe en día. E logo, o que vos comentaba, é dicir, que informar é un dos principios básicos tamén para formar a opinión pública, formar a xente, para evitar que este fenómeno se volva a repetir ou, en todo caso, colla forza. Eu creo que aquí en Galicia, toquemos madeira, non é como noutras partes do Estado, que é un fenómeno que está, en Murcia son a primeira forza política, en moitísimos concellos de Madrid son a primeira forza política, en determinados concellos de Castela, a Mancha, Castela e León son a primeira forza política. Aquí, afortunadamente, non foron a primeira forza política en ningún sitio, como moito a terceira, en algúns concellos, e importantes, por certo, algúns deles como é o caso de Ribeira, pero, bueno, estamos a tempo de poñerlle coto a estas ideas reaccionarias, que eu creo que o problema non é a xente, obviamente a xente que o vota sí, sino que son os discursos incendiarios que moitas veces non hai maneira de poñerlle coto. Entonces, bueno, aquí estamos nós para intentar evitalo, pero, insisto, con información. Gracias. Moitas grazas, Suso. Paso da extrema dereita xeográfica, extrema esquerda, tamén xeográfica, e doulle a palabra a María Velleiro, que dirixe Sermos, un proxecto digital que creo que está a piques de dar un paso máis aló do papel semanal a prensa diaria, e que creo que ademais tedes algunha clase de estrategia tamén para afrontar dende o punto de vista informativo o fenómeno da ultradereita. Nos podes contar en que consiste. Grazas.
Ben, bo día a todas e todos, bueno, creo que boa tarde coa hora que estamos. É un placer estar aquí unha vez máis na Facultade de Xornalismo, ademais, acompañada de grandes profesionais, como nesta ocasión, e tamén de compañeiras e compañeiros de xeración. Agradecerlle ao Colexio de Xornalistas que tivese organizado esta xornada e tamén á Universidade de Santiago por darlle a cubillo. Vou ser breve, eu creo que resulta máis interesante que despois poidamos ter un pequeno diálogo, que expoñades o voso punto de vista tamén a hora de explicar como deberían os medios de comunicación acoller ou non discursos dos movementos extremistas, non? Falábamos de Vox, eu creo que Xurxo tiña razón cando dicía que irrumpiu agora, non? Fíxose agora visible, mas é algo que continuaba, que estaba aí, estaba latente, non? Ao final a ideoloxía que representa Vox pois é unha ideoloxía que se mantivo no tempo. Facía tamén alusión ao tema de ver cara a Portugal, mas claro, vemos cara a Portugal, ali non hai esta puxanza de extrema dereita como se hai no Estado español, pero porque ali houve unha revolución dos cravos, non? Que acabou coa ditadura. E aquí, en cambio, en vez de haber unha revolución dos cravos, o que houve foi unha transición que apechou en falso e que a día de hoxe provocou que ainda teñamos este posfranquismo que ainda estamos padecendo. Dito isto, considero que en Sermos consideramos que o que temos que facer fronte a movementos extremistas como Vox é precisamente practicar o xornalismo social, o xornalismo como unha ferramenta fundamental a hora de cambiar a sociedade, de facer unha sociedade máis xusta e máis igualitaria. Entón, nese sentido, o que non se debe facer, como viñamos apuntando, creo que aquí todos temos máis ou menos a mesma visión ao respecto, non é reproducir e comprarlles, digamos, a visión a eles, o seu argumentario, senón rebatilo. Eu creo que polo feito de silencialos, de ocultalos, de facer que non existen, non vai funcionar, non imos provocar moita máis cousa. A mí isto lembrame un pouco, non, estes debates que ás veces hai de si darlles, espazos, senón, a cando acontecen, non, asasinatos machistas. Había moita xente, hai anos que dicía que se había un efecto bola de neve, non? Que se informar máis sobre violencia machista, como que se iso facía efecto chamada, cando en absoluto, non? E aí están as hemerotecas para demostrar como asasinatos machistas houbos anos a, non? Porque salgan nos medios se producen máis. No caso de Vox, o que non podemos actuar nos medios de comunicación é nin como altofalantes, nin como propagadores de discursos falsos, non? Falamos de que un dos grandes problemas do xornalismo a día de hoxe son as fake news, e o que non podemos é darlle espazos a unha maquinaria electoral como é Vox, que é xeradora constante desas fake news. A irrupción de Vox no Estado español eu creo que ven determinada sobre todo por dous factores. Un deles foi o feito de que partidos políticos como o Partido Popular e máis Ciudadanos compraronlle esa versión a Vox, non? Fixeron, asumiron o seu discurso. Podemos falar casos como Cataluña, como a inmigración, como a violencia machista incluso. E outro fenómeno é como os medios de comunicación, os grandes medios de comunicación, cederon grellas e espazo a este partido político. Eu creo que o que hai que facer é enfrontar os discursos con datos, con informes, e facelo dunha maneira crítica, como debe ser o xornalismo, non? Sen ningún tipo de mordazo, que non se pode simplemente reproducir. Facían alusión tamén a entrevistas, e eu creo que hai tempo, non sei se foi, penso que foi o ano pasado, a cadena SER entrevistaba a un dos dirixentes de Vox, e nesa entrevista este dirixente de Vox soltou unhas falsidades enormes en relación á violencia machista, non? O típico que din os machistas e os fascistas de que tamén hai asasinatos de homes por parte de mulleres, e lembro que tamén se dicía que a maior parte dos asasinos, eran estranxeiros cando en absoluto, non? E as memorias da Fiscalía están aí para o desmentir. Claro, ao final, as persoas que estaban escoitando nese momento a radio, estaban escoitando esa emisora, ao final acaban
queiramos ou non, pois iso acaba calándonos un consciente. Se ti, como xornalista, non fas fronte xa no momento con datos a ese discurso, corres o risco de que ao final acabe entrando nas orellas das persoas que están escoitando. O día seguinte a cadena SER pois insistía moitísimo en rachar con eses datos, en demostrar as falsidades, pero eu creo que xa era tarde. Eu creo que é un pouco pernicioso deixarlles vender o seu discurso, non? Ademais, estábamos falando, quero decir, isto todo está moi estudado a nivel mercadotecnia electoral, a nivel psicolóxico e a nivel sociolóxicos. Despois gustaríame facer unha reflexión para ir acabando e cederlle tamén paso a David. Gustaríame facer unha reflexión a respecto de Galiza, non? Aquí estivemos vendo como os medios de comunicación tamén lle deron espazo a Vox. Deronlle espazo a Vox a pesar de que Vox non ten ningún só concelleiro na Galiza, a pesar de que non ten ningún deputado. Empregaban a xustificación de, que teñen representación en Madrid. E eu creo que isto que nos debe dar paso a reflexionar como o espazo mediático galego está sendo cada vez máis dependente do de Madrid. A respecto disto, quero vos comentar así unha pequena anécdota. Nos en Sermos Galiza habitualmente pois non lle damos moito espazo a Vox, nos centrámonos no que acontece aquí, somos un diario de intereses galegos, pero sí que cando se ataca pois a lingua galega, cando se ataca algo que ten a ver con este país, tamén aconteceu cando Vox presentou un recurso perante a Xunta Electoral para poder participar no plan de cobertura da CRTVG, que por certo que lle deron a razón. Non sei nese momento, quixemos saber se Vox ia participar neste debate da CRTVG, pois a Xunta Electoral deralles a razón. Curiosamente, por isto que vos comentaba, non? Polo suposto, por ter deputadas e deputados en Madrid, en ese momento pois nos facemos chamadas para saber se van presentar, para saber se van aparecer no debate electoral ou non, porque tiñamos constancia de que na Galiza, pois como non teñen ningún tipo de estrutura de partido, nin teñen persoas siquera capacitadas para poder participar nun debate, pois chamamos para saber se estarían ou non, finalmente non participaron. Para localizar unha persoa de Vox, pero pasamos a tarde chamando o xefe de prensa a nivel Madrid, que tiña o teléfono apagado ou non colleu o teléfono, isto durante 2 días, chamamos tamén o da Asamblea de Madrid, o mesmo, chamamos supostamente os responsables de comunicación das persoas que participaron en candidaturas locais a nivel Galiza, tampouco nos collían o teléfono ou estaban apagados, tal. Eles teñen unha estrategia, como apuntaban antes, non? Como acontece no caso de Público, que os teñen vetados, de apagar informativamente todo o que teña a ver con eles, que non lles interese. Obviamente non saberían nin o que era Sermos Galiza ou en ningún momento. De feito, nos identificamos, nin dixemos quen éramos, simplemente que éramos un medio de comunicación galego para saber se ian participar ou non, pero conseguimos falar con 3 persoas diferentes que nos dixeron que non ian participar no debate por cuestións da xenda dos candidatos galegos ou por cuestións, chegaronos a decir que determinaron desde a sede estatal que non lles compensaba participar nisto. Eu nada, por rematar, dicir que eu creo que os medios de comunicación e xornalistas con este componente social noso que temos, non? Que temos como axentes sociais, esta capacidade de reproducir roles sociais, que temos que ter moita responsabilidade e moito compromiso tamén, que non debemos comprar en absoluto ningún tipo de argumentario que ataque contra os dereitos humanos, e atacar contra os dereitos humanos significa propagar mensaxes machistas, a favor do patriarcado, discursos racistas, xenófobos, que temos que camiñar en todo o lado contrario, non? Temos que actuar como arietes de todo o fascismo. Creo que o xornalismo ten que ser feminista e ten que ser por natureza non fascista, ten que ser demócrata, e temos que continuar nesa liña, nese camiño, e facer moita pedagogía para
dar a coñecer realmente quen está detrás destas ideoloxías, non? E xa para concluir, quixera facer tamén unha reflexión breve ao que acontece, o que aconteceu fora do Estado español, non? Falamos de movementos extremistas, tamén poderíamos falar de como os medios de comunicación nun primeiro momento compraron a versión e branquearon todo o que foi o xermolo do Daesh, do Estado Islámico, non? Cando aconteceu, bueno, toda a crise política en Siria e cando todo o que era pois esa oposición a Al-Assad, como iso agromou todo o que sería o Estado Islámico e os grandes medios de comunicación nun primeiro momento compraron esa versión, non? O mesmo aconteceu no seu día cos talibáns, por exemplo, e o mesmo acontece con Salvini en Italia, e isto podémolo levar a todos os movementos. Entón tamén, bueno, pois creo que temos que ver todas esas visións, todas esas perspectivas, non só quedar co que está acontecendo aquí, sino todo o que se reproduciu xa o día de onte e aprender desas experiencias. Mais nada, bueno, cedes a ti a palabra. Grazas, María. Pois nada, sen máis, daría a palabra a David Lombao, que tamén todos o coñecedes, dirixe Praza, é un dos fundadores deste xornal digital. Eu quería preguntarche, David, por un aspecto no que o extremismo, o estamos falando tamén hoxe aquí, está resultando ser un gran experto, non? Que a habilidade que ten para fixar a xenda, para definir os temas de debate público, dos temas dos que nos ocupamos os medios. Ben, pois moi boa tarde xa se nos pasou casi hasta o horario da sesión vermú, non? E moitas grazas ao Colexio e á Facultade por acoller esta xornada. Eu creo que a pregunta que faz, Fernando, é moi pertinente porque creo que todo do que estamos falando aquí ao final conduce cara a iso, non? Creo que este é un debate que vai a materia prima, o aspecto máis primario do oficio xornalístico, que ten que ver coa fixación da axenda, de que falamos e por que falamos do que falamos e non falamos doutra cousa, non? Non me vou estender, digamos, en teorías, non, sobre a fixación da axenda e demais, nas que tamén tampouco son experto, pero sí que creo que é bo reflexionar sobre iso, e creo que isto está moi conectado, xa se falou aquí, non, da fixación do marco, pois de levar o debate público a 3 ou 4 asuntos moi simples ou moi simplóns, con independencia de que afecten a xente ou non, pero que son moi efectistas, etc. Eu vou intentar levar o asunto por outro vieiro. Creo que isto ten que ver, ademais de con todo o que xa se dixo, cunha obsesión terrible polo presentismo e pola última hora. Eu creo que se falamos da emerxencia de Vox en España non podemos explicala sin a obsesión pola última hora e polo o directo continuo nos medios de comunicación. Eu vou intentar explicarme. Eu creo que non se pode explicar por unha razón. Eu creo que o directo continuo, a emerxencia continua, se vos pensades nun programa de televisión ou nun directo en internet, un programa de televisión que ademais pode ter música de fondo, no que está pasando algo como moi grave todo o tempo, ao estilo de Fox News ou o que sexa, ou un minuto a minuto nun digital, no que parece que todo o que está pasando é super relevante. Sí, estou pensando fundamentalmente en Al Rojo Vivo de La Sexta, por exemplo, pero hai máis. E se cadra máis perigosos porque non son tan evidentes. É dicir, tamén pasa, pois, desde 24 horas de televisión española hasta os medios públicos galegos. Se todo vai en directo, e os xornais tamén, os digitais, minuto a minuto, nós tamén, dicir, non veño aquí a facer indulxencia ou autoindulxencia. Se damos todo ao vivo, se damos todo en directo, e todo é gravísimo, e todo leva o circuliño vermello, os xornalistas sobramos. Polo simple feito de que ahora hai máquinas cada vez máis perfectas. Acordadevos aquilo que dicía Rajoy de el día que las máquinas hagan máquinas el ser humano, tal. Iso xa existe, non? Que dicir, unha cámara cunha resolución un pouco boa e un micro con un alcance máis ou menos amplo fai absolutamente irrelevante o xornalista. Polo tanto, e engancho co que dicía María hai un momento, eu creo que fronte a estes fenómenos, como fronte a moitos outros, hai que reivindicar o oficio, que consiste fundamentalmente en comprobar se o que di unha persoa é verdade ou mentira, darlle contexto e ter o tempo suficiente para repousar a información,
para peneirala e para saber se iso que está dicindo esa persoa é relevante ou non é relevante, porque senón, pois, recollemos os trebellos, nos vamos e externalizamos a información pois, a 3 ou 4 empresas tecnolóxicas que poñan na rolda de prensa e xa está. Non facemos falta os xornalistas. E todo isto creo que tamén nos leva a algo que tamén se mencionou aquí, non? Que é a necesidade de non abusar, e todos o fixemos en todos os medios en algún momento, do xornalismo de declaracións. Porque é o máis barato, porque é o máis rápido, e tamén, e isto é moi perverso, porque dá moita audiencia. É dicir, reproducir barbaridades de Vox dá infinitamente máis audiencia que unha reportaxe sobre por que vai pechar a térmica das Pontes porque se acabou o carbón, poñamos por caso. Poñemos un exemplo moi recente. En toda a cobertura que fixemos da noite electoral e dos días das últimas eleccións deste mes, a peza que máis audiencia tivo en praza con moitísima diferencia foi a do mapa famoso de que aquí non había deputados de Vox, pero con moitísima diferencia. Levounos aproximadamente 10 minutos facela. Era unha cuestión, digamos, un pé de páxina, non unha cuestión, digamos, accesoria a que foi toda a cobertura da noite electoral, que foi moitísimo máis ampla por razóns obvias. E isto tamén me leva a reflexionar outra cousa, que ten que ver co xeito de financiar os medios de comunicación. Fundamentalmente en digital, pero creo que a reflexión vale en xeral. Se seguimos inmersos nunha rolda moi perversa na que a publicidade e, polo tanto, a relevancia dos medios se compra ao peso, é moito máis fácil producir moitas pezas, por exemplo, agora falando de Vox, porque resulta que imos chegar ao anunciante para decir que temos moitos clics, polo tanto facemos menos xornalismo, polo tanto dedicamos máis recursos a reproducir declaracións de Vox, e que non o faga queda fora desa roda. Polo tanto, creo que aí cumpre un compromiso profesional que ten que ser máis ou menos xeralizado, porque senón que non entre na roda queda fora dela, non? É dicir, se o medio A está ofrecendo unha reportaxe de investigación e todos os demais, ou a maioría dos demais, están con ese frenesí de última hora de declaracións espectaculares, pois vai quedar fora da roda, non? E eu creo que isto tamén ten moito que ver co xeito, falabas antes aquí de como se financian os medios de comunicación, porque as grandes axencias, os grandes anunciantes, e tamén en parte os gobernos, están comprando e investindo nos medios de comunicación o peso. Tantos clics, tanto vales. Ou tantos miles, tanto vales. Ou tanto share de audiencia en televisión, tanto vales, non? Iso por unha parte. E pola outra, nos en Prace, con isto vou rematando, sempre temos unha broma, pero se cadra deixa de ser unha broma, que tiñamos que abrir unha sección que se chamase algo así como isto xa pasou antes aquí, non? Porque hai cousas que xa pasaron antes en Galicia. Eu creo que é inquietante, porque a veces que é certo, non? Eu cando se fala agora de como se afronta o fenómeno de Vox ou as mentiras de Vox e demais, a mí levame indefectiblemente isto a hai 10 anos, no que éramos todos moito máis novos e máis novas, no cando debatíamos sobre se había que meter determinados temas ou non na axenda nos medios. E algúns de vos lembraredes. Aquí hai unha década se chegou a debater nos medios como se fora unha realidade que os bebés aprendían o himno galego nas escolas antes de aprender a falar. E debateuse sobre iso. E os medios que eran menos proclives a esa teoría absurda de que en Galicia se impoñía o galego, acabaron entrando nese asunto tamén, non? E gran parte do debate preelectoral daquelas eleccións do ano 2009 en Galicia xirou en torno a ese marco que inicialmente parecía, pero non, viña dun grupúsculo absolutamente residual e bastante risible que dicían que aquí o español estaba perseguido, que Galicia era unha ditadura, etcétera. E ao final acabamos todos, o medio no que eu traballaba daquela tamén, debatendo con cousas que obviamente non lle afectaban a vida da xente, pero xa daquela daban moita audiencia, porque era algo moi provocador, non? E polo tanto tamén moi seductor desde o punto de vista da audiencia, porque dicían cousas que non se correspondían coa realidade, pero claro, se damos carta de natureza a un marco e aí volvemos a cuestión da xenda que se basea nunha cuestión que é mentira, pois sobre unha mentira podes construir o que queiras. Se os bebés cantan o himno, pois tamén se lles pode obligar a desfilar o son do himno galego. E por que non se lles poden ir uniformados para renderlle pleitesía a esa dictadura na que se convertera Galicia? Por que non? Se compramos a mentira de base. Todo isto que estou dicindo non deixa de ser un diagnóstico, non? E tamén se nos pedían respostas.
non teño moitas respostas moi claras, comentaba antes Xosé Hermida, non só teño algunhas intuicións e algunhas digamos, bueno, algunhas pistas sobre como afrontalo partindo do traballo diario. E eu creo que ten que ver con algo que non deixa de ser moi sinxelo, que é facer da verdade materia prima fundamental e do xornalismo materia prima fundamental do noso traballo. E iso ten que ver con baixarnos do carro da última hora. Xa sei que sempre reflexionamos e despois hai unha última hora e toleamos todos e resulta que a día de hoxe estamos co absurdo de que se contas algo media hora despois do que pasou xa chegaches tarde, fulanito chegou tarde e tal, non, pois mire, usted estaba comprobando se é verdade ou non. E despois tamén eu creo que é importante restarlle gravidade e restarlle, digamos, superioridade moral por parte do xornalismo a hora de explicarlle a xente o que é verdade e o que non. E apostar pola verdade en todos os xéneros, non só na información máis dura. Contovos unha cousa moi breve. Nos agora, dende hai uns meses, abrimos unha sección que se chama Concienciadas, que sobre divulgación científica, que son pequenos vídeos que explican conceptos científicos. E que, ao final, o que tentamos é combater, ou intentar combater relativamente, cuestións que están na axenda vinculadas á ciencia e moi ligadas con debates baseados en mentiras, non? Pois desas vacinas, hasta, por exemplo, o seguinte capítulo vai sobre o cambio climático, etcétera, etcétera. É unha linguaxe distendida na que tentamos non botarlle a bronca a xente, é dicir, non sexas parvo, non creas cousas que son mentira, pero creo que se facemos de cousas se cadra moi obvias que son verdade, estaremos contribuindo a facer o debate público un pouco máis san. E claro, para reflexionar sobre cousas básicas que son verdade, tamén nos temos que baixar desa obsesión pola última hora, desa roda infernal na que ademais os medios pequenos sempre imos perder por razóns obvias, non? E ademais, se ademais dese carrusel da última hora aplicamos un manual fundamental que é distinguir o que é relevante e o que non, pois, por exemplo, non estaremos debatendo nun medio galego, con todos os meus respetos, o que di a portavoz de Vox na Asamblea de Madrid, que sinceramente me importa bastante pouco. Entón, creo que se mesturamos todo iso, pues, teremos pistas e non certezas, porque creo que un manual non o hai. Moi ben, moitas grazas, David. Bueno, se queremos cumprir o horario, temos tempo para 2 ou 3 preguntas, son rápidas, a calquera dos membros do panel. Se temos un micrófono, te poden pasar aí. Bueno, primeiro recordar a raíz do que dixo Lombao que daquel debate sobre o galego e a imposición do galego foi un dos primeiros bolos de Albert Rivera fora de Cataluña. Foi aquí en Galicia, un 8 de febreiro, o día do meu cumpleanos de 2008, se non lembro mal. Correcto. Que, bueno. Despois, para Salgado, eu creo que se queremos ser rigurosos, temos que ser rigurosos nos primeiro. Non hai ningunha proba, non hai ningunha enquisa, nin preelectoral, nin postelectoral, que certifique ou que asegure que Vox capta electorado no voto tradicional da esquerda. Que sexa estatísticamente relevante, polo menos. Entón, eu creo que esa, ademais, é unha mensaxe que eles queren lanzar e que nós moitas veces estamos comprando. Entón, non é só que eles consigan colocar temas na senda, como neste caso, en plan, non é que Vox está conseguindo voto na esquerda, cando é completamente falso, senón que tamén introducen marcos que moitas veces os medios e os xornalistas que temos, bueno, somos progresistas ou temos unha línea editorial máis próxima á esquerda ou o que sexa, compramos sen darnos conta do dano que estamos facendo e cando nos damos conta do dano que facemos con esos marcos xa é tarde. E poño un exemplo, non? O caso dos menores non acompañados. Todos compramos, casi todos os medios compramos o término mena, repetímoslo ata a saciedade, e que instalamos con ese término, ti vas ahora asunto calquera cidadán, dixe que é un mena, e seguramente asocio a delincuencia, a roubo, a problemas de delincuencia nas cidades como Madrid, como Barcelona. Sin embargo, que son? Non son máis que nenos, que non que chegan ao país ou ao Estado sen acompañamento e que o Estado que se ten que facer cargo deles. Démonos conta moi tarde de que cometemos ese erro. Entón, non é que só consigan introducir os temas na senda, senón que tamén consiguen introducir os marcos e os marcos mentais na cidadanía. Eu creo que ese tamén é un problema que dentro do xornalismo temos que afrontar e temos que buscar maneiras de que esos marcos non lles beneficien a eles, senón que, bueno, que non
que non provoquen esas imaxes que son falsas ao final, non? E despois, quería preguntar unha cousa a Hermida, agora sí unha pregunta, xa non unha reflexión. Se dende el país, que é un dos medios que se está vetando, bueno, a Alonso tamén, vos plantesachedes algunha vez facer un apagón informativo completamente de Vox? Se eles non queren, se eles non deixan que os xornalistas accedan ás súas roldas de prensa, aos seus meetings, ata que punto ten sentido tamén informar do que eles din? Sei que é unha cuestión un pouco complicada. Xa que decías eso, nós temos absolutamente vetado o uso do término MENA, porque efectivamente chamar a unhas persoas por unhas siglas é cosificar a uns seres humanos. Un apagón informativo total nunca. Si tivemos debates nos últimos meses, si estábamos falando de máis, si ás veces non debíamos parar ignoralos un pouquiño, pero é que un apagón informativo total eu creo que é imposible e é que é pechar os ollos diante dunha realidade. Antes comentouse aquí, teñen o 15% dos votos, son a terceira forza política son a terceira forza política do Congreso dos Deputados. Pareceme imposible. Iso non quer decir que non te plantees ás veces, digamos, porlle un freno e efectivamente, como eu decía ao principio, non facer de difusor non só das declaracións e demais, sino, como ti moi ben decías, dese tipo de estrategias que acaban colocando marcos mentais na xente. Pero un apagón informativo nunca. O que si che digo é que tivemos e seguimos tendo moitos debates sobre isto, que eu insisto, é unha cuestión sobre que hai poucas certezas. Que quería aproveitar brevemente para decir unha cousa. Antes Virginia falou de que o meu xornal estamos publicando moitas informacións sobre as falcatruadas varias cometidas por Rocío Monasterio na súa actividade como arquitecta. Por suposto que creo que é unha información moi boa, propia e demais, e que temos que facer, e que temos a obriga de facer. Dito sea de paso, teríamos feito, creo que con un dirixente de calquera outro partido, non? Si fose o líder de Podemos na Comunidade de Madrid. O perverso do asunto e o que temos que ter consciente é que eu creo que para a súa parroquia non lle prexudica absolutamente nada esas informacións. E máis, incluso reforzan, porque eles utilizan para decir, veis la dictadura progre, que nerviosos están, que ataques desaforados, non hai días sin información contra nosotros. Ese é o perverso do asunto, e por eso resulta tan difícil, porque eu creo que eles acaban creando unha especie de realidade paralela. Por exemplo, no Brasil eles lograron colar en millóns de persoas a idea de que nos colexios estaban repartindo biberóns con forma de pirola. Eso foi así, foi unha das fake news que máis triunfaron ali. Eles están creando unha especie de realidade paralela onde ao final xa non hai diferencia entre a verdade e a mentira. E a prova é que o tipo que máis repite a expresión fake news é Trump, que é a máis de todas as fake news. Entón, eso é o perverso do asunto, non? E a certa impotencia que eu creo que ás veces sentimos e a dificultade para tratar o fenómeno. Nosotros en público no nos hemos planteado nunca hacer un apagón informativo, pero ni a Vox ni a nada. O sea, al final esto no se trata de nosotros y ellos o de una confrontación entre un medio y un partido o cualquier institución, ¿no? Yo creo que lo que tenemos que pensar es de qué tenemos que informar a nuestros lectores. Entonces, yo he intentado explicar antes un poco cómo intentábamos hacerlo nosotros, o sea, cometiendo errores que seguro que los cometemos y que seguro que cometeremos más, ¿no? Pero en ese debate casi diario que tenemos, o sea, lo que intentamos precisamente es, bueno, o sea, pues informar de lo que consideramos que nuestro lector necesita saber sobre ellos, ¿no?
con esos errores que podemos cometer. Y sobre lo de Menas, también te digo, nosotros hace meses, o sea, antes de las elecciones de abril, tuvimos ya un debate interno sobre este tema, y aunque a veces se nos cuela y seguimos diciendo Menas, o sea, de hecho tenemos hasta un artículo publicado en el que establecimos cómo los íbamos a llamar, ¿no? Que eran, como no recuerdo ahora si eran chavales solos o chavales, sí, creo que era chavales, el término chavales solos, ¿no? Porque, claro, al final pones Mena y la gente, como bien decías, ya lo identifica. Hace meses no lo identificaban, ¿eh? O sea, ahora sí que lo identifican. Y efectivamente la tendencia es a identificarlo con criminales y con toda este discurso, ¿no? Xenófobo al final. Pero no dejan de ser chavales solos, o sea, con problemas. ¿Vende menos? Pues se siente, ¿sabes? Es que al final uno tiene que elegir también en qué batalla está, ¿no? Y muchas veces no puedes estar eligiendo estar en la batalla de ganar audiencia y de hacer las cosas bien. Pues a veces hay que elegir. Sí, eu por puntualizar. Utilicei Mena porque utilicei Mena porque utilicei o discurso que utilizaba el, ollo, porque eu persoalmente non sabía nin o que era Mena hasta fai un par de semanas. O sea, como aquí non temos esa problemática, eu non sabía nin, te digo así sinceramente. No, te digo, despois hai unha cuestión que sí, cando dices que non hai datos que avalen, aí teño dúbidas, e te vou a decir, non hai datos, simplemente hai extrapolacións, a veces cando hai eleccións electorais, de onde van os votos dun partido a outro, simplemente son datos de extrapolacións electorais, vale? E nas últimas xerais hubo datos que apuntaban, non digo en Galicia, estou falando no conxunto do Estado, que certa parte do electorado digamos, que no seu día pudo votar a Unidos Podemos, pudo acabar agora, non é estadística, son extrapolacións de datos electorais. Non, eu te digo, é dicir, pero hai que ir ao que eu dicía que o que temos ao redor. Eu te vou a poñer un caso. Eu teño un familiar que no seu día votou Unidas Podemos, vale? Nas eleccións do 14, creo recordar, e estas votou a Vox. O sea, e é un caso... Pero eso a veces é o que non queremos... Non é un caso nos. Non é un caso. Eu creo que ese é o problema de que temos de intentar silenciar ese tipo de fenómenos. E iso é o que nos está provocando que cada vez máis vayan crecendo. Eu creo que hai que ser... É dicir, non hai que tampouco decir os datos, non hai datos, polo tanto non existe ese fenómeno. Entendes? Bueno, escoita unha cousa. Unha cousa é que eles queiran colocar esa mensaxe. Eu podo entender o que tú dis e que nós non temos que digamos, divulgar ese tipo de mensaxes. Pero outra cosa son as realidades que tuve no teu entorno diario cada día. Entón, bueno, vale, decir, vale, eso é unha cuestión. E depois o de apagar, que eu creo que entendo que tú estás a favor de que se apague. Vale, non digo, porque precisamente facemos, eso xa se comprobou noutros casos que non funciona, es que non, entón lle deixamos barra libre co tema das redes sociais que fan o que queiran. Por iso eu son absolutamente contrario a ningún tipo de apagamento mediático desta xente, todo o contrario, vamos. Pero só coas redes sociais, eu tamén son contrario, pero só coas redes sociais tampouco viven. Eles tamén necesitan os medios de comunicación tradicionais como enemigo, e tamén para entrar nese campo de batalla. É dicir, só coas redes eles non terían chegado onde chegaron. Non, está claro. Eu estou contrario ao apagón tamén. Non, está claro. E teñen medios. Creo que teñamos algunha pregunta máis por aí. Alguén quería intervir. E debos, por favor... Sí, moi breve. Sí. Eu quería falar unha cousa que non se tratou aquí en toda a mañá e me parece moi relevante en relación ao tema, que é o marco lingüístico. O marco lingüístico que se utiliza no xornalismo. Creo que, como apuntaba o compañeiro antes, cando falamos de que tamén se crean, non só crean a axenda, sino tamén crean o marco sobre o que debatemos, creo que hai unha parte da lingüística que utilizamos, sobre todo nos medios de comunicación, que contribúe a legitimalos. E parece que creo que hai unha falta de autocrítica xeralizada nos medios de comunicación en canto a isto, e que parece que
Estou lendo agora o título da xornada, Retos do xornalismo ante a irrupción dos extremismos, e o mellor, se eu teria escollido o título, teria posto ante a irrupción dos fascismos ou da ultradereita. Pero utilizar extremismo, cando aquí estamos falando todo o tempo de Bolsonaro, de Salvini ou de Vox, parece que volvemos outra vez a, non sei se neste momento hai un país no que estea gobernando Stalin e entón podemos falar de extremismos, pero creo que non é a realidade actual. Entón, volvemos a como unha especie de equidistancia entre los extremos que son igual de malos e estamos contribuindo, creo, a legitimar o marco ideolóxico que les propoñen. Entón, quería saber que pensaba ao respecto e... Bueno, yo estoy muy de acuerdo contigo. Lo que pasa es que creo que esto es parte de ese aprendizaje que mencionaba antes, ¿no? O sea, yo creo que al final muchas veces surgen dudas sobre cómo denominar unas cosas u otras. A mí me parece terrible, por ejemplo, cuando compramos la palabra chiringuito, por ejemplo. O sea, ahora la palabra chiringuito, o sea, es como... se utiliza ya para hablar de asociaciones de forma normal y natural, ¿no? O sea, cuando yo hace 20 y pico años trabajaba en prensa económica, un chiringuito financiero era una cosa muy específica, era un fraude, entre otras cosas, ¿no? Entonces, claro, nada de esto es gratis. Yo estoy totalmente de acuerdo contigo en que debemos hacer un ejercicio de análisis de cómo informamos, o sea, y de qué palabras utilizamos, o sea, totalmente de acuerdo. Pero muchas veces creo que esas palabras que se utilizan derivan del desconocimiento. Es fastidiado decirlo, pero creo que es así. O sea, creo que muchas veces es la palabra que más nos suena o la palabra que más le suena al periodista o que más a mano tiene, porque en ese momento temporal se está utilizando más, entonces se tira de esa, ¿no? Y no hay un análisis serio y riguroso muchas veces sobre eso. A mí me parece crucial también. Sí, eu tamén estou de acordo. E, por exemplo, ti falabas aquí de extremismos o abuso que se fixo ou que se continúa facendo da palabra populismo, que sirve como un totum revolutum donde cabe desde Podemos a Syriza, o Frente Nacional, os holandeses e efectivamente. No, Abel Caballero es un dique contra o populismo. Entonces, sí é certo. E despois, eso é tamén moi evidente no tema da inmigración. E non só menos, como se falou aquí, invasión, oleadas, etcétera, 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 que acaban creando ese marco mental de que efectivamente hai milleiros de africanos que están chegando aquí e van a quitarnos o traballo e roubarnos os nenos. É certo e vive moito de todo iso. No dos populismos é o que falaba eu antes, de que tes moita razón, Eva, de que acaba creando esa sensación de equidistancia que, por exemplo, como eu decía no caso de Bolsonaro, creo que foi un dos factores que máis contribuiu a facelo, entre comillas, respetável. Eu creo que volvemos un pouco ao que falábamos tamén da necesidade de volver ás ferramentas e os rudimentos da profesión, e a linguaxe, evidentemente, é a base de todo, porque a linguaxe é ideoloxía, por lo tanto, non é mesmo, igual que comentaba antes María, non é mesmo falar de violencia machista que de violencia doméstica, pois non é mesmo en tantas outras cousas, porque ademais coas palabras humanizamos ou deshumanizamos. Volvo un pouco a broma que se cadra non é tan broma de que isto tamén xa pasou antes, non? Dicir, aquí hai un ano e pico, durante un tempo, estivose falando de maneira prácticamente deshumanizada de los sin techo. Los sin techo eran unha cosa que molestaban en la calle. Non eran persoas sin fogar. Por exemplo, mercouse con absoluta alegría que los sin techo eran unha cosa que estaba en la calle en Santiago e en Coruña e non sei onde máis, e non pasa nada, non? E volvemos tamén á cuestión da última hora. Si estamos a ver quen chega antes, fulanito dice que los mena ou que los sin techo, non sei que, veña, todos aí ao carro. E despois é moi difícil baixarse dun coche en marcha, moi difícil. Sí, eu creo que tamén acontece o mesmo, non? No sentido de que dicía antes, coa linguaxe sexista, non? Que a día doxe, pois, prácticamente todos os medios practican. E eu creo que a linguaxe que escollamos non é neutral, non? Ti comentabas que a linguaxe que era política, e precisamente a min non me basta con que non falta tempo, falta formación, as presas, axilidade, non.
Eu creo que debemos ser todas e todos responsables. Ser xornalistas implica tamén ter un compromiso coa sociedade. Entón, nese sentido, no sentido de que a linguaxe permite mudar a percepción que temos da realidade e, ademais, permite construir a realidade, pois tamén temos que ser responsables con iso e predicar co exemplo, non? Completamente de acordo co que ti decías, nese sentido de que a linguaxe nunca é neutral. Hola, mi pregunta es, ¿qué hemos aprendido de todas esas cosas entonces, ¿no? Porque, por ejemplo, el tema del lenguaje que estamos hablando ahora, verdaderamente estamos tratando cosas que ya conocemos, ¿no? La deshumanización de colectivos lleva ocurriendo pues, de toda la vida, ¿no? Los nazis llamaban a los judíos ratas, los tutsis llamaban cucarachas a los... Es decir, estamos hablando de unos recursos, ¿no? de una manera de manipular que ya entendemos muy bien. Es decir, cada vez que alguien utiliza términos, digamos, vinculados a los animales o a las cosas, ¿no? Como los MENA, que decías que cosifica, que deshumaniza a una minoría o a una población, estamos ante un proceso de deshumanización que generalmente viene acompañando otras cosas, ¿no? O que hemos aprendido de, yo qué sé, pues esta frustración de que denunciar, yo qué sé, que Rocío Monasterio está aprobando una serie de proyectos urbanísticos sin tener el título de arquitecta o sin tener la capacidad, que esto le beneficie, ya lo hemos visto antes, por lo menos en Madrid. Esperanza Aguirre ha hecho una carrera de eso. Y de hecho, Hannah Arendt lo menciona como una estrategia clave a la hora de manejar a la población y manejar la información que recibe la población y hacerles admirar al político que miente precisamente porque es un gran estratega, ¿no? Porque consigue lo que quiere sin tener la verdad de su parte. Es decir, todos estos son estrategias y son siempre las mismas estrategias. Cuando hablabas tú, José, de cómo Vox trae temas al debate español que nunca se han debatido porque no tienen ningún sentido, como por ejemplo el derecho a llevar armas, etcétera, etcétera. A mí, tú esto lo sabrás, me llamó mucho la atención que estaban copiando el manual de Bolsonaro al dedillo con las paradojas que esto produce, ¿no? Porque Bolsonaro tiene un manual que está adaptado a un país donde hay una inseguridad tremenda y la idea de que haya policías matando gente no le parece tan extraordinaria a la gente porque hay gente matando gente en la calle, ¿no? Mientras que en España la idea de portar armas o yo qué sé, o el debate de lo que estaban aprendiendo los niños en los colegios públicos, ¿no? Que Rocío Monasterio adoptó en su propio... Es decir, saber que estas estructuras son estructuras conocidas, que ya sabemos qué función cumple, qué objetivos tienen, ya sabemos cuál es su forma. ¿Cómo nos ayuda esto? ¿Por qué no nos ayuda? Es decir, ¿cómo es que no hemos aprendido nada en los últimos 50 años? Sí, yo creo que algunas cosas, vamos, para no ponernos apocalípticos, sí hemos mejorado. Por ejemplo, poner un ejemplo muy sencillo. Ahora ya nadie habla de personas ilegales, ni de inmigrantes ilegales. Las personas no son ilegales. Afortunadamente, pues decimos indocumentados o demás. Luego, todo lo demás que has dicho es verdad. Lo que pasa es que todo esto ahora se multiplica porque, en fin, la potencia de las redes sociales es tremebunda. Y es verdad lo que decías de Esperanza Aguirre, que puede pasar lo mismo con lo de Monasterio. Lo que pasa es que ahora esa capacidad de crear realidades paralelas y difuminar absolutamente las diferencias entre la verdad y la mentira es tremebunda. Tremebunda. Todo esto que dices de Vox, de que copiaron de Brasil, es verdad, pero Brasil es el segundo país del mundo con más usuarios de Facebook después de Estados Unidos. Eso fue fundamental. Sin Facebook, Bolsonaro hoy no sería presidente de Brasil. Pero sí, es una reflexión muy buena a la que creo que no tengo ninguna respuesta. Yo también creo que hemos aprendido algo. Lo que pasa es que creo que todo cambia muy rápido, o sea, y que estamos en un proceso desde hace 20 años más o menos, o sea, de constante adaptación a todo esto nuevo y en ese aprendizaje constante que nos hace zozobrar muchas veces y meter la pata, ¿no? Pero sí que creo que, en cuanto a lo que decías, por ejemplo, de la deshumanización de los colectivos,
y lo creo de verdad, y creo que es un problema además, ¿no? Creo que los que ya somos sensibles o los que hemos sido sensibles antes a este tipo de cosas y que nos planteamos en nuestros puestos de responsabilidad en medios de comunicación, cada vez que vemos un palabra raro, oye, no, o sea, pero ¿esto qué es? Vamos a pensar esto cómo hay que nombrarlo, esto no está bien hecho, creo que somos siempre los mismos. O sea, y creo que donde esto tendría que llegar y donde tendría que ocurrir es en otros sitios donde no hacen esta reflexión porque no hay un interés en hacer esa reflexión y porque lo que interesa es precisamente poner esas etiquetas que ante determinada parte de la ciudadanía y del electorado interesa colocar, porque beneficia a unos sectores muy determinados. O sea, entonces creo que hay un interés específico en que esto no cambie. O sea, y creo que es un interés que pertenece a unos colectivos muy concretos entre los cuales hay medios de comunicación, ¿no? En cuanto a que hay cosas que terminan beneficiando, o sea, denuncias que hacemos los medios que terminan beneficiando a determinados personajes políticos, ¿no? Como el caso de Esperanza Aguirre, yo admito que en este tipo de cosas soy muy naïf. Yo tengo una gran esperanza en el género humano, o sea, yo pienso de verdad, o sea, que al final la gente, o sea, pues eso, se acuerda de ciertos casos y de cómo ocurrió, ¿no? Y luego la realidad me da un golpe en la cara y me dice, no, nadie se acuerda, ¿no? Bueno, pues me imagino que serán cosas con las que tenemos que seguir lidiando, ¿no? Pero yo no creo que nos podamos echar la culpa tampoco a nosotros mismos como periodistas o como medios de este tipo de cosas, ¿no? O sea, creo que son temas que afectan a la sociedad en general y que nuestra tarea es estar recordando permanentemente para que no se olvide, ¿no? O sea, tener esa memoria activada de forma permanente. Yo creo que tiene que ver, lo mencionabas tú ahora, Virginia, con que en parte se ha renunciado a la memoria como herramienta de trabajo. Yo lo he comentado más alguna vez en Praza cuando Ayuso, la presidenta de la Comunidad de Madrid, propuso aquello de los concebidos no nacidos como sujeto de derecho y tal. Eso lleva años en vigor en Galicia. Años. Y en gran parte de los medios, también en los gallegos, se reprodujo. La candidata de la Comunidad de Madrid propone que, digo, es escandaloso, efectivamente, no más que hace 5 años en Galicia. Entonces yo creo que además de renunciar al carrusel de la última hora, etcétera, etcétera, yo creo que la memoria tiene que ser una herramienta de trabajo diario, ¿no? Y la documentación, por lo tanto. En ese sentido tamén a contextualización, non? A hora de facermos xornalismo, porque moitas veces, pois, precisamente por bueno, pois, pola precariedade que hai, por esas presas, por este xornalismo fast food que hai en moitas ocasións, o que se fai é deixar a un lado o contexto, e contextualizar nunha información é fundamental. Non só contextualizar o pasado, senón tamén seguir coa temática, pois, no tempo, non? Non que hoxe sexa noticia, mañán, pois, pasou de moda e xa rematou. Eu creo que iso tamén ten a ver. Sí, eu, simplemente para rematar, coincido plenamente contigo e, además, eu case que me declaro apocalíptico neste sentido. O que pasa é que creo que hai dúas vertientes. Apuntaba ahora David Zunga. Unha é a politización dos termos, da terminoloxía. E cando a politización da terminoloxía entra dentro da sociedade, aí xa temos un problema, que é o que está pasando. E logo as redes sociais, que para min é banalización absolutamente de mensaxes. Entonces, nas redes non podes verificar nada, escribes, bueno, non sei, eu son moi, con este tema das redes, sei que eu a verdade son moi pesimista. Pero, a pesar deso, teño que sacar un rayiño de esperanza. E é unha cuestión que creo que estamos gañándolle a batalla a Vox neste caso, e a outros como eles, nun termo que aí creo que, por moito que insistan, non o van a conseguir, por lo menos agora non o están conseguindo, que chamarlle a algo que xa está superado en violencia doméstica. Aí creo que, aí sí que podemos decir que socialmente gañámoslle a guerra á terminoloxía. Ben, pois moitas gracias a todos os panelistas polas vosas intervencións e a vos pola asistencia e polas preguntas. Nada, suspendemos a xornada, volvemos ás 4 da tarde con outra conferencia, así que aproveitade para recoller forzas.